Bueno, pues gracias, Geles, gracias a todos ustedes por asistir a esta charla. Eso otra vez a Fundación Cum Laude por invitarme de nuevo a participar en esta edición. Y gracias muy especialmente a Eva Torres, a directora de los espacios museísticos de la ciudad, que me facilitó un montón o trabajo de la preparación de esta charla, además aportándome pues, bibliografía, documentación, información que coñece ela y no sé si mucha más gente coñece, o sea, de primera mano. E tamén o poder fotografar toda a obra que se vai a ver aquí, que está custodiada no Museo Municipal. Sempre van a ver que hai unhas etiquetas aí, como esta que se ve, onde estaba a caixa a que pertencía, e que actualmente, como saben, tristemente está pechado o museo. Esperemos que isto non dure moito e que podamos disfrutar veciños e visitantes desta obra exposta ali e da que toque, non? Empezamos entón a falar de Prieto Nes Pereira, que foi un artista que se desenvolveu a súa traxectoria en Madrid con proxección cara Latinoamérica e cara a Europa, en exposicións tanto individuais como colectivas, quizás máis individuais en Latinoamérica, pero nos dous sitios. Pero eu recollo aquí dúas anécdotas en Galicia. Unha é a colaboración en 1922 coa revista Nós e o ano seguinte con Alfar, unha revista de Coruña, no 23. Nestas dúas imaxes, o estilo que poden apreciar é modernista. Deste estilo modernista aínda se practica por moitos artistas. Por exemplo, eu traigo aquí unha comparación con Castelao, co álbum Nós, coas estampas do álbum Nós, que chamadas estampas, pero que son debuxos, non son estampas. Coñécense por estampas e así quedan, non? Este é un dos debuxos que a mí me parece, non sei, ten unha delicia especial, por eso escollín, hai moitos máis dos que se custodian, como dicía antes, no museo, e aí están estas dúas figuras para adiantar que vou casi en todo momento a comparar obra de Prieto Nes Pereira con obra de outra xente, sobre todo galegos, non sempre, para intentar, bueno, pois ver canto hai de actual ou de interesante a nivel plástico na súa obra. Aínda que quixera centrarme na liña e na mancha. Este é o que él asina como mi primer grabado de 1918, feito con liña, como ven, é un augaforte. Hai veces en que a liña é máis, non sei, máis acertada e outras un pouco máis torpe, pero estamos falando do primeiro grabado. Se se fixan, por exemplo, aquí nesta parte do ceo, pois igual se queda un pouco máis, non sei, forzada, non? Eu vou a intentar fixarme en como evoluciona a liña e como evoluciona a mancha tamén, que acabará sendo, isto é de 1967, xa ven, unha mancha que xa deixa casi de ser mancha plástica de dúas dimensións, porque é o reflexo dun relevo aí moi forte, casi escultórico, non? E fíxome na liña e na mancha porque me parecen, sobre todo a liña, un elemento de un peso abstracto. Hai unha frase por aí que di algo así como o único que ten en común calquera debuxo dun cabalo, que non ten en común calquera debuxo dun cabalo, e un cabalo é a liña. Sin embargo, a liña a usamos para definir un montón de, bueno, para debuxar con tanta alegría, sin preocupármonos de nada máis. A evolución da liña, normalmente, nun artista plástico, di moito da súa madurez como artista. E de aí isto, non? Pero tamén temos que ter en conta que no caso dun grabador, traballa sobre unha matriz, por exemplo, no caso de Nes Pereira, pois, casi sempre cobre, a veces zinc,
o principio, despois evoluciona. E ese traballo sobre a matriz vai pasar o papel, de maneira que traballa dunha forma indirecta. A pericia multiplícase, a necesidade de pericia multiplícase porque pues eso, hai que pensar en que vai a sair de aí, non o que, o que estou facendo, non? Entonces, bueno, pues esa é outro punto que, aínda que solo sea a un nivel así de deixar caer, quería apuntar. E agora sí, vamos a pasar a facer un percorrido por unhas cuantas obras desde esta época hasta os 60 e pico, fixándonos nesas dúas cousas sobre todo, non solo, pero sobre todo. Isto é, como ven aí, do 21, e aquí eu destacaría no uso da liña que él se preocupa de facer unha composición como dicir, na que a liña é a protagonista, como decía, unha liña suave, que non se preocupa tanto de contarnos ou de narrar o que hai aí, senón de presumir de liña. Fíxense, por exemplo, na man, que é unha man completamente anecdótica, no ollo, o pelo un pouco máis, esa árbore, son liñas estilizadas que non teñen tampouco de momento demasiada personalidade, no sentido de que, bueno, pasaban por aí, acaban compoñendo unha imaxe moi, moi correcta, non? Que, por exemplo, non se ocupa de proporcións, esta cabeza moi pequena, non? Pero son un estilo modernista sin buscar moito máis alá. Aquí pasa algo similar, pasado o tempo, pouco tempo, un ano, e as poucas liñas que vemos independentes tamén axudan a cerrar algunhas partes das manchas que hai aí, como eu que sei, o pliegue deste pantalón, ou evidentemente os cadrados do chan e isto, pero teñen xa outra función, diría eu, e é achegarse a un estilo que foi anterior, que ten que ver algo co cubismo e con separar por partes que finalmente funcionan xuntas o motivo da composición. Eu aquí comparo con isto. Unha das vistas de Cézanne, da montaña de Santa Victoria, que foi esa serie de traballos que fixo sobre todo isto, foron o arranque, según Picasso dicía, de todas as vanguardas. Cézanne era o pai de todos nós, dixo él, non? Ben, bueno, vamos a salvar todas as distancias posibles, pero eu vexo de alguna maneira unha preocupación de Prieto Nespereira dentro dese estilo que está empezando como modernista, continuará como costumista, a marxe de algúns outros experimentos por aí, digo que vexo unha preocupación polo estilo que se está facendo fora por aí, unha preocupación polas vanguardas. O Tríptico de Vigo, que é unha obra xa de recoñecemento, de madurez, este é a parte central do Tríptico, xa mostra un control bastante definitivo do que é morder o cobre co ácido, e aínda que o mellor aquí nestas partes das arquitecturas sexa casi naif, con unha perspectiva pseudo-cabaleira, excesivamente xeométrica, ou mellor, as casas eran xeométricas, non digo que non, pero, bueno, eso, con un aire un pouco naif. Sin embargo, na parte de abaixo das embarcacións, que isto creo que son todo dornas, sí que se lleve un control da mordida que máis adiante, por exemplo, aquí, e esta sí unha dorna, se titula dorna, é evidente. A calidade da liña xa varía de unhos sitios a outros, a mordida da plancha, isto ten moito máis tempo de mordida, por eso é moito máis intensa, aquela é máis suave porque foi mordida menos tempo. Aquí
hai, por exemplo, un pequeno detalle, o número da dorna, con un bruñido moi tenue, pero moi efectivo, o sea que está xa dominando perfectamente a técnica. Adiántome solo a este detalle, onde aínda está máis dominada aínda, porque no 44, isto é un detalle de atardecer en Galicia, fíxense como estes grises, que se deben a augatintas máis mordidas ou menos mordidas, imitan casi unha acuarela, e isto é o efecto dos ácidos sobre o cobre. O sea que podemos dicir que xa antes, pero sobre todo ahora, foi un artista que chegou a dominar perfectamente o fundamental do gravado, que é a augatinta e a augaforte con unha precisión absoluta. Hai un sitio aquí, hai sitios aquí. Pero isto era un salto no tempo, no 44, e agora vamos a continuar con este de 1925. Dos amigas, que se titula. Bueno, traigo sobre todo porque nun libro fundamental do gravado español, escrito por Antonio Gallego, cuestiona a veces a habilidade de Prieto Nes Pereira para representar as figuras, a figura humana. E eu aquí, que podemos ver unha... Se o miramos con esa lupa, unha certa torpeza, traigo para comparar con este de Matisse. El gran Matisse, ¿no? Bueno, outra vez vamos a salvar as distancias, pero o esquematismo das figuras de Prieto Nes Pereira ben poden responder a un interés similar ao que pode ter Matisse con este esquematismo tamén. E ademais, bueno, pois hai un control da mancha outra vez da liña importante. Estamos vendo hasta agora que nas estampas hai diferentes cores que se mesturan entre elas, non? O tradicional no gravado, cando se usan cores, é entintar cada plancha cunha cor diferente e despois poñer unha sobre outra e así conseguir as diferentes cores. Hai outra forma que a que usa Nes Pereira, que é a pupé. Aí, con unha muñequilla vaise introducindo a tinta en diferentes zonas da matriz e consíguense, por exemplo, aquí este ocre, aquí este azul, e o lugar onde se mesturan os dous, pois vai quedando solapado e hai unha transición tenue entre un sitio e outro. Perfectamente válido, igual que o demais. O que pase é que esta técnica non permite que todas as estampas sean iguais. A veces te pasas un pouquiño, ou te pasas por un lado, te pasas polo outro, e a él dáballe igual isto. Non é o único nesa época que lle dá igual, pero é significativo dunha maneira moderna de ver o gravado, porque, tal e como él dicía, a matriz para él é a partitura e a estampa é a interpretación, facendo un paralelismo coa música, non? Quero dicir isto que non se preocupa tanto de unha reproducción mecánica e exacta como se viña preocupando hasta agora, sino que deixa unha certa ou bastante liberdade a isto que é esta disciplina, non? El adicou moito tempo e moito esforzo a reivindicar o gravado como unha técnica tan válida á hora de representar a arte, bueno, á hora de practicar a arte como calquer outro estilo, e esta é, digamos, un exemplo, non? Do que estou contando. Calle de Madrid, un pouquiño máis adiante, recórdame a estética constructivista. Antes, aí estaba Matisse, Cézanne, bueno, pois esta xeometría tan marcada, solo rota na súa frialdade, digamos, por facer un maior contraste nos primeiros planos,
con unha representación do espazo como esfumato do Renacemento, recorda, digo a min, a Vladimir Tatlin o constructivismo ruso, unha cousa así fría, pode que o mellor teña que ver con que él era, creo que recordar, en 1926 ganou unha oposición a delineante, topógrafo delineante no Ministerio de Hacienda, e o mellor pues, ten tamén algo que ver con eso, igual que as casas que mostraba antes, non? Do tríptico de Vigo. Isto é o Rastro de Madrid, é un gravado bastante grande para ser un gravado. No gravado sempre estamos limitados pola anchura do tórculo. Non sei canto mide, pode medir mellor 70, igual 100 por 70, unha cousa así. Outra vez vemos o entintado por zonas e a relativamente pouca preocupación que ten polas figuras. Aquí o mellor si lle podíamos dar un pouco de razón a aquel xuicio de Antonio Gallego sobre como se paraba a representálas. Aquí se para un pouco máis, pero eu inclínome a pensar que era unha decisión persoal, que non era unha falta de habilidade. Era, bueno, pues, él interesaballe determinadas cousas máis, determinadas menos, e digo que podería ir por aí. Recolección do 30 é unha imaxe que vai nunha liña completamente distinta. Estas partes, outra vez vemos aquí o da Pupé, non? Esta árbore pasa de ser azul a ser gris. Onde os elementos son tratados dunha maneira tosca, como un pouco expresionismo, que eu comparo non co típico expresionismo alemán, co expresionismo de Maside. Aquí hai, isto non é un detalle da anterior, pero é unha da mesma época, onde ven que pois eso é a mordida, non se para en facer detalles como se paraba na Adorna de antes, de uns anos antes, pois supoñemos que porque non lle interesa, non? Isto é posterior, pero naquela de antes xa se conseguía algo similar a isto. Esta é, para min, de todas as que puden ver no Museo Municipal, esa é a oposit, a caixa 56, debe ser esta. Bueno, pois, das que máis é capaz de lograr ese efecto na mordida. E precisamente, non creo que sea a casualidade, que é a que escolleu para unha exposición itinerante por Europa no 44, como ven aí, que se titulaba Goya y el grabado español. Goya foi un grandísimo do grabado mundial e español tamén, por suposto. Eu aquí traigo esta escena dos caprichos onde este degradado casi de acuarela en aspecto, pois está conseguido tamén magníficamente, non? Bueno, pois no 49 xa empezan outro tipo de obras onde a liña é máis independente por si mesma. Bueno, a comparar con Seoane, bueno, a do Seoane é moito máis potente que esta, pero, en fin. E tamén aparecen estes outros elementos que serán protagonistas dos seus últimos gravados. Aparentemente non hai moita conexión entre esta estética e esta, non? Bueno, empezan aí a xurdir cousas e ideas. A comparativa fágoa con este cadro, como podía ser con outros moitos, xa digo, aquí sí que hai que salvar moitas distancias, porque o xenio de Seoane é absoluto. Eu opino con moita xente que se Seoane fora catalán tiñámolo a altura de Miró, pero o pobre é galego, entonces está un pouco... non está todo recoñecido que é, porque é un grandísimo artista, non? Bueno, pois, a liña aquí, sin ser unha liña tamén
Vamos a ver, non hai un trazo excesivamente personal nesta liña, pero hai moita intención. Hai moita máis intención que antes. E entonces hai unha certa madurez que eu creo que se lle pode empezar a recoñecer. Estes son os peixes que había arriba, onde empeza a aparecer un certo surrealismo, surrealismo que se verá máis adiante neses peixes inventados. E aquí, Mulleres na Sega, vai un pouco na línea do anterior, pero adéntrase nunha preocupación social por clases desfavorecidas, estas mulleres que están traballando baixo unhas condicións duras e que él enfatiza esa dureza do traballo coas liñas que teñen un aire cubista e que integran e a veces desintegran as figuras coa paisaxe. Ademais, pues, quizás sexa importante resaltar que introduce o galego no título, digo eu, supoño que o mellor pode ser por ese interese por esa clase desfavorecida, acercarse máis, non sei, creo que pode ser unha razón. Tamén pasa, iba a decir o seguinte, pero esta, se me olvidaba que tiña aquí esta. Isto é de 1953. Estas non, estas dos imaxes son entre o 57 e o 60, máis ou menos. Pertencen a un grupo español chamado Estampa Popular. Bueno, non é un grupo, é unha corrente. Esta é a de Francisco Álvarez e esta é a de Ibarrola. É unha corrente que reivindica outra vez a situación das clases populares e quere facer ver pois, toda a súa situación oprimida, nalgúns con máis evidencia, como este, non? Esta masa, e noutros con moitísima máis sutileza e poesía, como este de Ibarrola. Non? A maior parte da estampa popular non ten o nivel artístico que teñen estas dúas. Teñan, era unha cousa máis ben panfletaria. Non? Eu creo que este Nes Pereira se está querendo achegar a isto e de feito aquí neste do 57 isto xa está dentro dos anos da estampa popular continúa, eu opino que continúa nesa mesma liña pero dignificando a obra, o sea, preocupándose de que a obra teña interese por sí mesma independentemente do que queira contar. Este non é detalle, como ven, este é outra, Mariñeiros na Lonxa, e este traigo sobre todo porque me parece que compoñer dunha maneira simétrica como compón aquí dalle un aire heráldico e ennoblece o oficio que está representando. Por eso, porque, bueno, pues esa simetría fai que como que teña máis peso a imaxe. Por eso eu o asocio á estampa popular que nunca en ningún momento os libros o din. O sea, é unha opinión miña que seguramente estará equivocada, pero que creo que hai aí unha relación posible, non? Nesta mesma época, outra cousa que non ten nada que ver con reivindicación de ningún tipo, que este Bodegón de las Pipas, onde ese cubismo analítico das anteriores, das Mulleres na Sega e tal, se enfatiza máis, rompe estes planos, isto parece ser unha cortina, rompe a xarra, as flores que hai aquí, ben, bebe outra vez do cubismo, pero bueno, eu non consideraría isto cubista, pero sí que outra vez mostra preocupación por estilos que están aí e que é permeable a eles. Prieto Nes Pereira foi o presidente da Asociación de Grabadores durante moito tempo e sempre fixo moitos esforzos por traer as exposicións en España os máis grandes artistas que estaban nese momento fora,
exiliados ou non, pois como Picasso, Miró, Chagall, outros moitos de moitos lugares, e traelos aquí e para que o público disfrutara deles, non? Por eso digo que foi permeable a todo eso, aínda que non deixa de ser costumista, sempre volve ao costumismo. Bueno, este sería un bodegón de Braque para comparar con aquel pseudo cubismo del bodegón de las pipas. E este é outro exemplo de volta, así cada pouco, o costumismo. Estes son grabados encargados de diferentes lugares da península, Castillo de Íscar, onde, por outro lado, eu quero chamar a atención sobre a metade da plancha, que está tratada de unha maneira, non vamos a decir abstracta, pero sí con un simbolismo que se alonxa da representación realista. O sea, esta planta que planta é? Ou estes sucos? Bueno, sí, pero non teñen o realismo das pedras, das almenas e das ruínas do resto ou das nubes que hai aí arriba, non? Eu comparo con Miró, outra vez, temos que salvar distancias, pero bueno, este é o dos primeiros Mirós e a maneira de representar el aquí de representar a terra e tal, pois tan esquemática me parece que se pode facer esa licencia, ¿no? Sobre todo sabendo que él estaba admirando e preocupado por traer a esta xente aquí. O sea que dentro dese costumismo mete así algún guiño a estes outros estilos. E este pequeniño grabado, unha cousa así, Jandala, traio tamén para compararlo con outro artista noso. Para min hai unha preocupación tamén polas clases menos favorecidas, porque esta peixeira, con ese aire melancólico e tal, pois sin facer referencia ao esforzo do seu oficio, nin moito menos, pois ten aquí diante pois a súa vida, non? E está feito con un expresionismo moi potente, que non é a delicadeza daquel atardecer en Galicia do 44, pero que para facelo necesitase a mesma pericia que para facer aquelo. Eu comparo con Laxeiro, con algún Laxeiro. Sempre, insisto, estamos comparando unhas imaxes con outras, non os artistas con outros. Hai que, bueno, pois, pensaba que a preocupación que eu falo nas anteriores, Mulleres na Sega e tal, pois non era tanto como mellor pode parecer. Bueno, eu mostro as imaxes e digo o que aí vexo, non? Pájaros en vuelo do 68 xa está na liña do máis quizás máis mellor, non sei, vanguardista, non sei se sería a palabra, pero máis avanzado da súa estética. Este estilo garda o máis para os peixes, pero como este era un pouco singular, pois tamén o trouxe, non? Son imaxes surrealistas nas que xa a liña e a mancha de antes non están. Son, parece que relevos escultóricos, non esculturas, pero relevos escultóricos, sí. E é unha maneira de el entrar nunha linguaxe na que de verdade agora se mostra máis, vamos a dicir, original, aínda que a originalidade en arte non é garantía de nada. Arte, bueno, non me atrevo a definila, pero hai moitas cousas dentro dunha obra que a poden calificar de arte e non necesariamente é que sexa original. A evolución deste tipo de obra, bueno, que eu quería comparar aquí, por exemplo, con Baltar, tamén se podería comparar con Rodin.
A evolución, digo, deste tipo de obra cara a estas cousas, onde xa non existe a plancha de ángulos rectos, sino que esa plancha, esa matriz, responde á figura que se representa estes peixes aquí. Pode parecer unha evolución lógica, mas se vemos agora o seguinte, que é unha escultura xa, onde xa non é gravado, xa é escultura, e sí que se pode facer unha lógica de decir, bueno, empezamos con isto, que a que lle quita o fondo, e entonces isto, e agora di, ah, e por que non fago unha escultura, se isto xa o parece? Pois sí, vale, pero tamén quería chamar a atención sobre a idea de lógica na evolución da arte. A veces aplicamos ese parámetro como se estuviéramos falando de teorías científicas, e o arte é un coñecemento, pero non é un coñecemento científico. Entón, bueno, pues sí que a veces hai esa lógica, pero non ten por que, o mellor, por lógica, evolucionar a algo mellor aquí do que foi o anterior. Simplemente porque por lógica acabaríamos nesto, non? Bueno, antes de unhas breves conclusións, eu aquí remato o percorrido pola obra de Nés Pereira, e tendo en conta que, bueno, o coñecemento é sempre temporal, sempre hai algo que o fai evolucionar, e eu non quero aquí dar ningunha opinión definitiva en absoluto, pero o que máis ou menos diría sobre a traxectoria e a figura e a obra de este artista é que el preocupouse moito, moito por dignificar, como dicía antes, o seu oficio por excelencia, porque el pintou e debuxou, pero sobre todo dedicouse ao gravado, fixo desde o principio, isto é de 1929, a agrupación dos 24, unha agrupación de gravadores que pretendían, bueno, pois, entre todos, reivindicar isto que estou contando. Esta agrupación transformouse máis adiante na asociación que antes aludín de gravadores españoles, e quizás se volcou máis nesa parte de reivindicación que no demais, non? El sempre estuvo tamén próximo á administración intentando sacar o que poidese para os seus intereses e os intereses dos seus colegas de oficio, non? Por exemplo, isto é unha obra que coa Goberno da República representou a España na Bienal de Venecia, tamén con ese mesmo goberno republicano tivo unha beca en París para estudar gravado, ou estivo contratado ou encargáronlle desde o Concello de Madrid vistas como as que vimos antes. E posteriormente, co réxime franquista, continuou intentando levar adiante e sacar pois todos esos intereses que él e a disciplina que defendía pois querían conseguir, sempre con moitos reveses. Quizás o maior logro foi este de... Este é unha imaxe do BOE de 1967, onde o Ministerio de Educación e Ciencia decreta que se crea o Museo Nacional de Gravado Contemporáneo, polo que él loitou encarecidamente. Bueno, isto fixose no papel, pero nunca se chegou a levar adiante, o sea, os seus maiores favores conseguidos foron durante esta época, entre o 62 e o 69 ou así, sendo ministro de Información e Turismo Manuel Fraga Iribarne, e aquí conseguiu este logro, que non quedou en nada, porque quedou en papel. O pouco houve outra disposición do BOE que fixo desaparecer o museo. Anteriormente tivera moitos outros reveses. Eu destacaría, por exemplo, e agora como non me vou acordar da data, vou non mirar,
Si o encontro, porque o teño todo por aquí, como non vou seguindo, era no, si, era no 41 ou 59, si, no 41, pois non conseguiu participar na Exposición Nacional de Belas Artes por non firmar unha adhesión ao réxime, por exemplo, viña participando desde o 21. Ou no 56 non conseguiu un local gratuito para a súa asociación por algo moi similar. Entón, bueno, pues todas estas cousas hai que tomalas, creo eu, contextualizadas no momento, para valorar realmente pues, o que é o loitar pola obra e o verse nas situacións que se pudo ver, non? Outra cousa que él, pola que él sempre loitou foi por unha bienal de internacional de grabado madrileña que tampouco conseguiu, pero bueno, nós aquí en Ourense tivemos a Bienal Internacional de Grabado co premio Xule Pretenes Pereira, que levou moitos nomes. Empezou con Caixa Ourense e así era como se chamaba a Bienal, e según Caixa Ourense foi mudando de nome polas sucesivas fusións e cambios, pois foi cambiando tamén, durou 21 anos esta Bienal, o sea, foi un tempo moi largo e conseguí poñer a Ourense no mapa internacional a un nivel tope do grabado. Tristemente, con a banca acabouse a Bienal. Este é o primeiro catálogo, este é o número 10 e o número 11 era un folletiño completado con un CD onde se recollía todo. O catálogo pode ser o de menos, no? Traigo así un pouco ilustrativo, non? Pero foi unha pena que non se mantivese algo que neste campo nos mantiña aí no top. Bueno, con isto creo que sí que podo acabar, solo quero dicir que a obra de Prieto Nes Pereira estuvo hasta o 2015 exposta permanentemente na planta terceira do Museo Municipal. Despois dedicouse a outras cousas, ben, pero agora mesmo o Museo Municipal está pechado e é moi triste que este pechado. Este era un cartel Nes Pereira está influenciado totalmente por Picasso, como ven aquí, creo eu que é bastante evidente, que se me colaba ahora, e isto era co que quería terminar, co desexo de que podamos ter un museo municipal aberto e tanto a cidadanía como os nosos visitantes o podan disfrutar. Nada máis, moitas gracias. Las planchas originales se conservan. Sí, o que pasa é que non as puden ver para preparar esta charla, non puden ver as planchas, pero queda pendiente. O sea que digamos que nosotros las tenemos. Hay unha fundación, que as custodia, pero bueno, pues igual tería que moverse un pouco máis, non sei como está, non sei como funciona a fundación, entonces non podo contestar en realidad. Pero existe. Sí, existe. No, eu creo que non. E despois, cuántas impresiones solía facer? De canto era tirada? Bueno, pues mira, de estas había tiradas grandes. Porque estos son cobres que admiten tiradas grandes. Estas aquí non sei se lee un de un. Pues estas son tiradas máis complicadas. Eu quixera saber de que está feita esta plancha, para saber hasta que punto podemos admitir unha edición. Pero eu calculo que desto, así, solo mirando papel, polo menos 20 se poderían facer, creo. Esta é unha proba de autor. Cando se firma a proba de autor,
o que die unha convención de Ginebra que regula estas cousas, é que as probas de autor sean o 10% da tirada definitiva. Non, escribir proba de autor e non nomealo, que se nomea en romano normalmente, non é moi ortodoxo, pero non só Prieto Nesperero, fai fan non moitos máis. Entón, claro, non, esta non sabemos se si despois houve unha tirada de máis, se non a numerou porque as seguintes eran 10, entón o 10% é esta, entón non a numerou porque só é unha. E despois, pois, aquí, por exemplo, isto admite un montón de tiradas, seguro que hai tiradas largas, de 40, 50. Eva, tú dirías algo sobre o número de tiradas de Cobres? No, bueno, moi buenas tardes a todos. Eva é a persoa que agradecigo empezar a charla. No, lo que pregunto Génese, al principio y al final de la maravillosa charla de José, es una fundación, la Fundación Prieto Nesperera, que está en una situación complicada pues, por el fallecimiento de la heredera, que es Esther Gloria, su hija, y que, bueno, cuando las fundaciones empiezan a tener serios problemas a nivel de administración, lo que hacen es fusionarse de alguna forma a nivel de gestión con la Hogando Casdemiro, que es a la que se refería José ahora hablando. Y entonces, es verdad que esta Fundación Hogando Casdemiro tiene una casa en la que está toda la parte de la colección de este señor de Hogando y parte de lo que heredó la fundación al fallecer Esther Gloria, la hija de Julio Prieto Nesperera. Y ahí están esas planchas. ¿Cuál es el tema? Que como las fundaciones ahora mismo están paradas porque las administraciones han cambiado mucho la gestión y la política de las fundaciones, no se puede acceder ahora mismo a ellas. Entonces es, como él decía, un tema complicado, pero bueno, tiene la esperanza de para su próxima conferencia poder trabajar sobre las planchas. También es cierto que las planchas tienen una problemática muy importante cara al grabador, y es que son planchas que no están rayadas. ¿Qué se llaman rayadas? Lo dirías tú mejor, marcadas. Rayadas, marcadas. Que estén rayadas no quiere decir que estén destrozadas, absolutamente no. Es una marca para que no se pueda hacer más fotocopias, ¿no? Para que nos entendamos de alguna manera, para que no haya más grabados sobre lo que no estipuló el artista en su momento o el dueño de la plancha en cada caso. Y entonces, esa problemática es complicado, que esas planchas caigan en manos de alguien que no debe tenerlas. Y bueno, se está en esa tesitura, ¿no?, de conseguir que se pueda acceder a ese material. Y en cuanto a las tiradas, no hacía tiradas muy amplias, salvo que fueran tiradas comerciales. Tiradas comerciales me refiero cuando quedaba con una institución, Xunta, por ejemplo, que hacía un premio. Decía, bueno, pues vamos a partir de esta plancha, entregar, entonces se podían hacer hasta 1.000, hasta 500, hasta muchas, pero las propias de él, yo creo que yo hablaría de 50, 70 como muchísimo en algunas piezas muy concretas, otras son mucho minoritarias. Claro, la importancia del grabado, cuanto menos ejemplares tenga, más valor tiene de alguna manera, ¿no? La plancha, la pieza o la base, porque como bien decía José, es muy diferente que sea un cobre, que sea otro tipo de material, que sea un hilo grabado, que tiene otro tipo de material. Él trabajaba con materiales absolutamente clásicos, pero claro, todo eso hace que la tirada sea más concreta y específica. ¿Es tu charla? No. No, está, muchas gracias. Este hombre fue una persona reconocida, ¿no? Porque fue medalla de oro de Galicia, medalla de oro de Bellas Artes. Sí. Su obra y su persona fue reconocida en su época del valor que tenía, la verdad. Sí. Es que no sé a qué les parecerá a los demás, pero a mí me ha parecido una obra sorprendente. Sus colegas reconocieron todo el mérito. Hay un libro de Otero Pedrallo muy bonito que me facilitó Eva también sobre toda esta obra. Muy chulo. Sí, bien. Sí. Sí, desde un desconocimiento total a las técnicas de do grabado, porque normalmente vemos exposiciones das ¿cómo lo chamades? Da grabación, das estampas. Das estampas. Pero entonces, ¿a obra en sí misma é a plancha en sí o é a estampa? Quiero decir, a obra en sí, porque claro, normalmente nunca se exponen las planchas. É moi bonito ver as planchas e é onde se ve o traballo, pero a obra é a estampa. E como se dixéramos,
o negativo de unha foto, ¿no? Entonces pode ser interesante ver un negativo e é comparable conceptualmente, solo conceptualmente. Porque a plancha sí que ten moita maxia. Unha plancha de cobre co seu brillo é como unha xoia, é como estar vendo unha xoia. Unha plancha en boas condicións, limpia, brillante, a veces con restos de tinta, ten unha maxia bueno, que non ten a estampa, efectivamente. Pero bueno, o gravado é obra múltiple, quero dicir que hai moitas copias, que todas son igual de válidas. Dependendo igual da técnica, pódense valorar máis as primeiras que as seguintes. Por exemplo, unha punta seca que consiste únicamente en rayar mecánicamente con un punzón a plancha, pois ten moito mellor calidade as 3, 4, como moito 10 primeiras que as seguintes, porque a presión que exerce o tórculo para pasar a tinta da plancha ao papel fai que unha rebaba, chamase rebaba, o que queda cando tú rayas, levántase unha virutiña, pois eso vais aplastando. E cando se entinta, esa rebaba recolle unha parte de tinta que dá un aire aterciopelado á liña, que parte da calidade dunha boa punta seca. E esa punta seca, xa digo, vaise perdendo e eso non é recuperable. Por exemplo, nun auga forte, cando as planchas están moi cascadas, xa e moi gastadas, nalgúns casos acéranse, é un proceso químico polo que se reforzan e pódese seguir estampando. Por exemplo, a Suite Volar de Picasso. Pois, por intereses comerciais ou por intereses de que un museo quere outra serie máis e xa non hai, pois pode en algún momento dado facerse unha nova edición. Sempre cando, como dixo Eva, non estean xa marcadas ou rayadas para que, polo menos que se vexa que eso está xa feito fora do control do artista. Cos gravados de Goya pasou o mesmo, que os caprichos se aceiraron e se fixeron sucesivas estampas hasta que xa extenuación. Pero bueno, a obra é o papel. Acordeime da Bienal, que grabado, porque non estaba moitísimo. Era moi plural, moi diversa. Bueno, non sei, mencionaxe algo así como así se perdera, eu penso que a podemos reivindicar, como moitas outras cousas, volver outra vez. Hombre, sería moi bonito. Carlos González Villar intentou, bueno, falamos algunha vez, el lleu. Carlos González Villar é un gravador de moito peso aquí en Ourense, arxentino, que agora mesmo, bueno, está igual dedicado máis a outra parte da gráfica, o debuxo, pero que ademais durante algún tempo era o encargado de facer a preselección da Bienal, porque chegaba tal cantidad de obra que había, antes de que o xurado vise a obra, había unha preselección por unha persoa bueno, con criterio suficiente. E era, que eu saiba, en algún caso foi él. E xa decía, bueno, isto pasa, isto non pasa. Despois, o seguinte, non? Sí que estaba él preocupado por isto, e eu tamén o estuven. Estuven, porque, sinceramente, agora non estou demasiado. Faríame moita ilusión que volvese, por suposto. Eu tuve a ocasión de participar nunha delas. Hai obra miña nunha das Bienais. Pero, bueno, non sei se... Isto creo que no 2011, me parece que foi no 2011 a última edición. Parece. Sí. Sí, pero, bueno, tuvo un percorrido suficiente como para que tampouco sorprendese recuperalo, como distí, porque despois de 20 anos funcionando, pues, pegas un salto e continuas coas seguintes. Eso pasa con outras cousas, que hai unha interrupción e volve. Sí. Bueno, pues si no le preguntáis más a José, muchas gracias. Recordaros de nuevo que tiene exposición Los diálogos dos peixes en el Marcos Valcárcel para que vayáis a ver su obra también. Y mil gracias por haber venido. Y muchas gracias. Gracias.